Ola, boas tardes. Eu teño defecto a puntualidade. Gústame se 7:30 intentar o máis próximo a 7:30. O primeiro, eu son Nacho, do Ateneo Atlántico, e quero agradecervos a todas a vosa presencia esta tarde aquí. Tamén necesario, xa casi somos pesados, agradecer a Emao, a María Jesús, a bibliotecaria, que nos presta o seu local e todas as atencións que nos dá unha e outra vez, e outra e outra e outra. Entón, gracias de parte persoal e parte do Ateneo. Eu últimamente, digo, claro, estou retirado da vida deste lado das mesas e gustame máis traballar do lado da lá. Pero as circunstancias, que son dúas, a primeira foi Luisa que me pediu que estivese, e cada vez máis, para min, os desexos de Luisa son órdenes casi. E o segundo é que o tema ben o merece. Ben merece retomar, pois, un pouco a presenza deste lado. Hoxe o Ateneo comeza o noso ciclo anual que sempre dedicamos a 8 de marzo. Idesme permitir, está moi feo, xa sei, estar con móvil na man, pero vou ler un par de cousiñas, son miñas, o sea, escribínas eu, co cual é o mesmo que se as dixese de memoria, pero non podo botarlle a culpa aos anos. Eu teño mala memoria de nacemento. Entón, vou ler un par de cousiñas arredor do que imos escoitar hoxe e nas próximas sesións. De alguma maneira, o ciclo completo leva por título Novas masculinidades. E como subtítulo, así era o cartel, a pregunta básica: a igualdade é cousa de homes? Redactámoslo así, o redactaron, a comisión correspondente redactou como unha dúbida. A ver, isto da igualdade é cousa de homes? Entón, eu, en base a isto, xa vos digo, se poden ler completo na web do Ateneo, porque é onde eu un pouco reflexionei e escribín sin pensar que iba a estar aquí hoxe sobre o tema. Entón eu escribía que un pouco había que sentarnos a reflexionar que significa ser home no século XXI. E entón decía, pois, o home necesariamente ten que ser forte en calquera circunstancia. Un home debe amosarse sempre seguro de si mesmo. O home ten que ser valente, decidido, exitoso, líder. Un home debe agochar os seus sentimentos. E entón saltaba a dúbida: ou non, ou necesitamos outro tipo de home. E un pouco esa é a cuestión de fondo que está aí. Para esta primeira ocasión temos a Xosé Cabido, a Pepe Cabido, a Luis Abad, que un pouco entre eles van conversar sobre unha primeira pregunta que nos pode, ou unha primeira reflexión que nos pode achegar ao que é o contexto geral do ciclo. E é se os homes, se eso de ser home leva implícita unha máscara que nos obriga a ser conforme a esa máscara. E un pouco o subtítulo do que van falar, puñemos isto desta serie que está de moda, que é a de Machos Alfa. Eu estive vendo a serie. Eu, a verdade, ás veces teño serie, eu son un seguidor, por exemplo, seguidor habitual de Intermedio, pero ás veces súrdenme a dúbida de si é positivo moitas veces tratar temas excesivamente serios, excesivamente importantes desde o punto de vista do cómico. Si eso non nos leva a quedarnos no cómico e a perdernos a mensaxe de fondo. Bueno, Pepe Cabido, teño aquí escrito sobre él un montón de cousas. Eu simplemente digo, si está aquí é porque ten méritos para estar aquí. Primeiro. Segundo, eu sou unha persoa moi intuitiva. Acabo de coñecelo hai 3 minutos, pero, pola miña parte, houve un certo feeling de que, bueno, a intuición me di que sí, que unha persoa que está aquí por méritos propios.
licenciado en filosofía, profesor de instituto, e dedicada a súa vida en moitos aspectos a traballar a igualdade. Desde o ensino. A partir de aí, ten numerosos traballos cos seus alumnos e alumnas, ten premios por eses traballos, ten publicacións, é unha persoa que ten o recoñecemento oficial por parte da Consellería para traballar o tema da igualdade nas aulas. Poderíamos seguir, pero non vamos a aburrir. De Luisa sí que, a ver, 40 anos. Moi pronto 40 anos que nos coñecemos. E eu sempre tiven, bueno, moi boa relación con Luisa, pero que últimamente vai cada vez a máis, cada vez aprecio máis a Luisa. Un pouco, é un motivo polo que estou aquí. Porque eu, personalmente, sí que vos digo que eu careco de méritos para estar aquí hoxe facendo unha presentación sobre feminismo. Eu son profe, no seu momento de educación especial casi toda a vida, un pequeno tramo de lingua galega, e punto. Dediquei a miña vida, eso sí, ao tema da integración escolar das persoas con algún tipo de problemática. Pero eso levoume a miña reflexión global de que eu, entre comiñas, non son feminista, tampouco soi integracionista ou integrador, eu non son nada, o único que penso é na xustiza, é na igualdade das persoas e como a sociedade ten que tratarnos as persoas en igualdade. E dentro dese camiño, moita parte ten Luisa, porque nos acompañamos mutuamente desde, xa digo, hai 40 anos. Tivemos experiencias comuns moi bonitas, como foi pasarnos de días no Sáhara, nos campamentos de Tinduf. E non teño a mínima dúbida de que Luisa, de corazón e de cabeza, é das persoas máis próximas a min, é a que máis reflexa isto de, podemos chamarlo, do feminismo. Como eu non son o protagonista, senón que son eles, xa vos deixo, van falar entre eles, van conversar, mellor que soltar un tocho, van conversar entre elas e a ver que nos conta. Bueno, casi que vou comezar eu porque son a anfitriona, que son a que recibimos a Pepe que ven dende Santiago, e darlle moitísimas gracias porque tan pronto chamei, non dubidou para nada en vir, e eu sei que tuvo un día hoxe super complicado, pero aquí está. E entón vamos a intentar eso, que sea un diálogo, que falemos, porque en principio cando diseñamos este ciclo, que o diseñamos a Comisión de Feminismo do Ateneo, que está integrada, están aquí hoxe todas as integrantes, e as vou a nomear, porque están aquí en presencia e para mí unha maravilla, que son María Xosé Porteiro, Chis Oliveira, Amada Traba e... Donde estás, Pris? E Pristila, que está por aí no fondo. Entón, cando nos sentamos, decimos, bueno, pois sempre estamos falando das mulleres, das nosas reivindicacións, do noso empoderamento tan necesario. Pero a menos dá a impresión de que hai aí como un campo moi grande que sería, e os homens están tamén movéndose no mismo camiño, nos movemos moito para conquistar o espacio público, salir das casas, ser profesionais, compatibilizar, pero eles tamén están facendo algún tipo de traballo para moverse nesa masculinidade hexemónica, omnipresente, que de alguma maneira, pois, bueno, o patriarcado levamos vivindo toda a vida con un sistema patriarcal no que os homens teñen uns privilexios e o feminismo está cuestionando esos privilexios. Entonces estamos a ver que está pasando. Entonces pensamos, temos que facer algún ciclo en que se fale de as novas masculinidades e como era a masculinidade esa que moitísimos homens en este momento rexeitan, pero que camiños se poden transitar para chegar á igualdade, a que teñamos os mismos dereitos e deberes e que poidamos en armonía cambiar o mundo a mellor. E en esas estamos. Entón,
Pepe, se queres empezamos un pouco por eso de ser home hoxe, en que consiste e cal é esa masculinidade hexemónica que de alguma maneira queremos desaprender, queremos, bueno, cuestionar. Ben, bueno, boa noite, xa, boa noite, grazas pola presentación, que é un pouco excesiva, cando fai algunhas cousas o que é consciente de que é bello, sobre todo, pero tamén quería darle grazas a Luisa especialmente, e porque, bueno, porque sempre confía en min, creo que o afecto fai a veces perder o xuicio, pero bueno, creo que hoxe podo aquí aportar algo. Eu vou a falar un pouco teórico, pero tamén vos digo que non son un teórico. Teño escrito, teño feito as cousas, pero eu, sobre todo, en unha frase dun filósofo que non está de moda, que se chama Marx, que dixo que a filosofía non debe interpretar o mundo, senón que debe transformala. Entón, máis ben, eu estou aí. A miña vida, o que quixen facer, foi traballar pola igualdade, claro. A palabra igualdade, que é unha palabra moi ampla, pois ten un lugar onde sempre cuestionamos. E ese lugar que sempre era especialmente nas relacións entre homens e mulleres, cando as mulleres falaban de igualdade, ou cando os meus amigos homosexuais falaban de igualdade. Entón, en eses dos lugares, vía que había unha resistencia que eu non podía, da que non podía participar, e sobre todo que tiña que intentar abordar. E claro, eu abordaba co alumnado, non? Abordaba co alumnado, pero moitas veces o que me pasaba, estou falando xa dos anos 90, incluso abordaba un colexio privado onde era un poquinho máis complicado, non sei se coñeceres, o colexio Pleteiro de Compostela, que veíamos cuantos anos ali, tiña unha caixa, tiña unha caixa de material, incluso de colectivos anti-sida, colectivos gays, non sei se Vicentes Milongues e cosas así, e que sempre levaba a clase que logo tiña que escapar, tiña que agachala, non podía ser pública esa caixa, non? É dicir, era só para alumnado, non? E entonces, pois, bueno, pois en todos estes debates que por a miña materia tiña que facer, e os debates sobre a igualdade ou sobre a homofobia, atopábame sempre problemas. Atopábame que as mulleres tiñan cada vez máis discurso, isto non era problema para mí, e os homes constantemente se sentían atacados. Entón, eu intentaba mediar neses debates nos anos 90, xa vos falo desa época, e non había forma. Había unha sensación en min de fracaso, de que non chegaba onde tiña que chegar, e que en lugar de facerlle un favor ao feminismo, construía un problema, ou polo menos potenciaba un problema xa existente. Entón, obviamente, seguín traballando. A veces incluso me enfadaba, especialmente cos homes, porque teño un ADN, como home heterosexual, que podo enfadarme cos homes, que podo ser violento cos homes, que incluso debo ser. Por iso fui moi injusto con meus alumnos. Pero a mí me moitas veces nos salvadores, eu gostei. Cando me dices isto, eu tamén fui injusto cos alumnos cando eles viñan a min de forma un pouco violenta, se subían, a miña reacción, ao final, era todo un problema. Era un castigo, era enfadarse, berrarnos, e ao final era un castigo, expulsión, etc. Entón, pasou un día, e por iso ya xa vou contestar directamente a pregunta, e é un pouco do que quero falar como abordo isto con eles, pois que unha compañeira miña de matemáticas díxome que podíamos separar os sexos. Entón xa estaba na pública, eu estaba en Muros, e eu dixo, onde vou eu? Entón, díxome que todo heterosexual pode escoitarme para convencelo. Eres o único home do claustro que pode facer. Esa broma que conto sempre é porque realmente o que fixe foi convencerme, tinha moito medo. Pero que discurso teño eu de masculinidade? Leera algo, estamos falando xa do ano 2000, principios do 2000, digamos que non había casi nada publicado. Buscaba. Todos estes libros que traigo xe aquí son de 2015, adiante, non? Hai 4 días. Bueno, eu lembro que empecé así, un obradoiro que era dos homes de Jaén, atopei unha cousa dificilísima, para poñer en práctica, e ao final dixen, pepiño sentido común. Tienes home, sabes de femenino, a ver que és capaz de facer. Foi unha primeira titoría, sabes, que non sabes de ensino, sabes que hai titorías na ESO, unha hora, entón despois empecé nas titorías. Aí tienes home porque era xefe de estudios, pois é moi importante coller poder nos estudios.
entón se fan cousas, non? Por exemplo, estou noutro sitio onde é máis difícil agora non ter poder. E entón, pois, bueno, pois empecé aí. Bueno, a miña sorpresa foi que os nenos necesitaban, como agora de maio, que faláramos. Os homes. As mulleres tamén. Claro, porque sempre tiveramos a idea, non? De que tiñamos, xa tiñamos unha escola mixta, onde as nenas e os nenos convivían na mesma aula, e nos parecía moitas veces, bueno, que tardáramos tanto en poder facer eso, porque antes a escola era segregada, que agora, cando había que tratar certos temas, como estás dicindo ti, o que decidiches foi separalos de novo. Claro, que parecía que volvías atrás. Nos parecía que volvíamos atrás, por eso. Entón, contanos que fixeches. Entón, pues bueno, pues aí comenzamos, e aí, bueno, contesto o que significa a masculinidade, como abordo. Bueno, obviamente, eu teño que partir das miñas ferramentas, as miñas ferramentas son de filosofía. Entón, basicamente, eran dos elementos. Se me permitides, vou facer unha cousa que me ensinou esta muller. Hai moitos anos, unha vez que estábamos xuntos nunhas xornadas, dixenches, vou empezar polo final. Vou empezar pola bibliografía, acordas? Entón, acordo-me deso, aprendo, cando podo, un poquinho, pero de ti aprendo moito. Vamos a ler sobre dos cousillas. Unha é unha poesía a las almas, alto. He dicho a las almas, no a las almas. Al enemigo hay que curarlo, no eliminarlo. No hay que vencerlos ni convencerles, hay que hacerlos amigos. Gloria Fuertes, mujer de verso en pecho. Y de Concepción Arenal, las fuerzas que se asocian para el bien no se suman. Y si me permitís un poquinho máis, só un poquinho. Isto xa é unha cuestión de ensayo, pero é inevitable para que, bueno, ocurre-me facer isto que é a primeira vez por ti. Y vou empezar como empezou el aquela vez. El cerebro de un ser recién nacido tiene más de 100.000 millones de neuronas, en castellano, por lo que estaría muy cerca del número de estrellas que se estima que existen en el universo. La diferencia, sin embargo, es que nuestras neuronas se comunican entre sí, generando a su vez complejos circuitos químicos y eléctricos únicos, por lo que en un solo cuerpo humano encierra una mayor variabilidad que todo el universo astronómico del que también somos parte. Si a todo ello le sumamos la complejidad y plasticidad del sistema nervioso central, además del impacto a través de la cultura y las experiencias vitales de cada persona, llegamos a la conclusión de que el par de genes X e Y determinantes del sexo de las personas son solo una circunstancia biológica aleatoria. Despois de explicar isto, e agora vos digo como fago eu, o seguinte, e outra idea do Obradoiro, é facer estas preguntas. ¿Quién soy yo en este nuevo mundo? ¿Qué es ser hombre hoy? ¿Qué se espera de mí? ¿Soy un hombre justo? ¿Puedo cambiar? ¿Debo cambiar? ¿Cómo me relaciono con otros hombres y con las mujeres? ¿Soy un buen padre? ¿Establezco relaciones igualitarias con las mujeres de mi entorno? Y viene la pregunta difícil por la que yo consigo últimamente enemigos. ¿He sobrepasado alguna vez alguna línea roja en mis relaciones? ¿Soy machista? ¿Soy libre? Etcétera. Entón, basicamente, o que pretendo eu é os niños, cuarto de ESO, que suele facer, terceiro, cuarto de ESO, bachillerato, ensinarles a dicotomía, enseñarles unha frase moi clara, é dicir, tuneada de Simón de Beauvoir, é dicir, non se nace home, faise, non? Todo o que se construye, e les chegan a esa conclusión, destrúese. Din eles sempre din destrúese. Logo, hai algún que xa che di de construirse, que xa, ves que ten un poquinho nivel, non? Entón, empezo a cuestionando o que significa ser home. E ser home, o problema é que nos convenceron de que ser home era algo natural, era algo biolóxico. Pero nos convenceron no pasado, tende cuidado con isto. Se escoitades o programa da radio da cadena SER do sábado da mañá, hai un libro que ainda non merquei, que se chama Testosterona. É a antítesis do que eu fago. Estaba moi ben explicado, a señora que ali falaba, espectacular, a muller, que querer sempre, todo. Pero o que ven a decir era que ser home ou ser muller é algo que conductualmente, pola testosterona, por outras cuestións, pois, nos fai ser dunha forma determinada. Ben, demostro aos meniños, esta primeira idea que quería dicirvos, que nós non temos ningún condicionamento. Como fago? É simple. Os meniños é fácil facerlo. Incluso lles chego a facer un xogo,
mí que xa me escoito alguna vez, sabe como fago, é dicir, imaginadevos que porque o obradoiro é moi longo, a veces podo estar 4 ou 5 horas con eles. Entón, pois, digo, bueno, imaginadevos que vos dou unha droga, que son un cirurxano plástico espectacular, que vos rebano os testículos, eles fan así sempre, como se fora a vida, e non, tranquilos, que siguen testículos. Entón, a partir de aí, o que lle digo é, empezo a reconstruir unha vulva, entón fago o xogo de te levantas a mañá e que eres, non? Os obviamente todos contestan o home, non? Entón, a partir de aí, a pregunta é, da igual que sea testosterona, da igual que sea unha cousiña así, que para non sempre é moi máis grande, non? Pero, bueno, que é unha cousiña así, non me pode condicionar a miña forma de ser. Non me pode condicionar. E estáme condicionando. Por qué? Por qué? Porque desde pequeno, pues bueno, se me vai dicindo como ten que ser un comportamento. Entón, a partir de aí, eles enseguida, entenden de onde ven todo eso, de onde procede todo eso. E como fago isto? Pues bueno, pues outra vez, que vamos falar do vídeo, que se titula esta, a máscara que teño que poñer. Esa máscara teño que poñer eu. E outro día salín dunha reunión co director e un neno que quere cambiar o nome de Alicia a Diego nunha entrevista que a Maica fixen vir para intentar que non o botara da casa, porque quería botar da casa. Eu quería emocionarme, pero tú non quero bater. Eu, que sei que se pode chorar, que sei todo eso, eso teño clarísimo. Entón, os meniños están educados nesta violencia. O que fixo, en que premios era? Era nos premios estes, non os Oscars, os outros, creo, os Grammy, como se chamaba, o que lle deu a bofetada? Era os Oscars. Will Smith. Era os Oscars. O que fixo Will Smith, que foi justificado por algunhas persoas, como, bueno, defender, porque non podemos justificar a violencia entre meniños. E entón, a primeira parte é dicir, hai outra forma de ser home? Claro que hai outra forma de ser home. Escollemos a forma de ser home, o que te chamachos, o que chamamos lobas masculiais, que a mí tampouco me gusta o termo. Eu empecé tamén con o termo, logo saquei. Prefiro masculinidades disidentes, prefiro masculinidades igualitarias. Por qué? Porque o meu tío abuelo era moito mellor que o meu pai. Era un home disidente. Eu lembro como cuidaba aquela muller. Lembro hasta o día que morreu. E como lle daba comida e a cena lle daba bicos. E a miña mãe o criticaba porque lle daba bicos a súa muller. Entón, ese home era un home que a mí me ensinou a ser afectuoso. Entón, os homes estaban aí. O que nos pasou a moitos homes, é que non fomos quen de tomar o poder, de ser o modelo. E isto é o gran problema. Cóstanos moito ser modelos, porque para ser modelos, primeiro, hai que mirar para dentro. Non sei se me estou estendendo moito. Si queres eu che digo. E agora, porque agora quería falar eso. Bueno, o título que lle puxemos, que é La máscara de la masculinidade, ven directamente dun vídeo que vos recomendamos moitísimo, que se chama La máscara na que vives, que está en YouTube, o podedes ver gratuitamente. É un documental, eu creo que maravilloso, porque destripa un pouco todo isto que vos estaba contando Pepe, non? Como nacemos con un sexo biolóxico, pero por encima dese sexo biolóxico está a construcción social do xénero, que é o que nos vai a facer mulleres ou homes, e é moi diferente, moi diferenciada. Eu apuntei aquí 4 cousas nas que a sociedade incide máis para convertir os nenos en homes, non? E como teñen que ser ese modelo de home hexemónico, esa masculinidade que de alguma maneira queremos cuestionar? Pois as 4 así facetas que eu escribí aquí serían: por unha parte, teñen que ser estoicos ante a dor, é dicir, preparados para poder con todo, invulnerables. Vale, eso sería o primeiro. A segunda característica sería non pedir nunca axuda, limitar a comunicación e tamén a vida emocional, non ter medo. O sea, un home non pode dicir que ten medo, ni pedir axuda nunca. Eu estou pensando a veces, se me perdo, cando vou co coche, me perdo, ahora xa hai o GPS e é máis doado. Pero antes eu non tiña ningún problema en baixar a ventanilla e preguntarse a calqueira: vou ben aquí tal. O meu compañeiro de vida,
Non preguntes, o sea, non se podía preguntar. Os homes non preguntan. Chegan aos sitios, non me digas como, pero non preguntan. Entonces, non hai que pedir axuda. A terceira sería estar sempre disposto. Isto refírese al aspecto sexual, dar a talla, cumplir na cama, ter sempre unha erección a punto e deixar satisfeita a parella. Ese sería o terceiro mandato, de alguma maneira, desa masculinidade hegemónica. E a cuarta sería, o apuntei aquí, desde neno, demostrar que es un machote e usar a violencia, si é preciso, como te decías antes, que a violencia usan coas mulleres, a usan cos nenos pequenos, as usan entre eles, e a deben de usar contra si mismo tamén, porque podemos falar despois dos custos do machismo e veremos tamén, non? Que hai moitísimos máis suicidios, por exemplo, de homes, non? E teñen que probar a súa virilidade constantemente. E, porque, bueno, porque hoxe pode ser moi homes, pero a mellor mañá xa non. E entonces hai esa frase que din moito na escola os nenos, cando se cabrean e tal, dicen, a que non hai huevos? E entonces con Cristina está por aí, que o decimos moito cando vamos aos institutos, verdad? E con ese rollo de a que non hai huevos, os nenos se poñen en perigo e fai calquera tontería, a máis grande, porque huevos ten que haber, e entonces teñen que facelo. E entonces eso serían as 4 así que eu resumín da masculinidade por seguir avanzando un poquinho, non? Todo eso se resume nunha frase que aparece na película documental que faz ficha referencia, que é a peor frase que lle podes dicir a un neno ser un home. Ser un home. Esa é a peor frase que se pode dicir a un home. Pois hai que rompelo. Temos que rompelo. Cando eu digo aos nenos, vamos a devagar, que significa ser un home. Conduce como un home. Conduce rápido. E a outra luz e mátate todo. Bebe con un home. Beber moito. É cirrótico e tonto. Claro, se vas que a tua moza alguén se mete con ela, ou intenta ligala, que tamén se chega, non? Cales son as dúas opcións? Un pouco, se me permites, que me paso pola práctica o que realmente nos está pasando. Traemos aquí escritos dos nenos, daqui de viejo do outro día. Entón, cousas como esta, que significa a masculinidade? Para que nos ensina? Se eu vou, poño exemplo, se vamos os 4 ou 5, camiñamos a poña a miña. Vamos que a miña parella, é un bar que estamos falando, ela vai tomar algo a barra, e a partir de aí, empeza alguén, colle algún do grupo, que é guapo, así, Manuel, todo que é guapo. Entra aí e empeza a falar, e a miña parella cada vez está máis cómoda, ríse, toma outra copa, e eu estou con meus amigos. Que esperades todos que eu faga? Non vos digo que sabe, porque é irreproducible aquí, nun sitio tan bonito, pero, vamos, pero obviamente queda ser resumido en dúas cousas. É dicir, hai que ir a por él. Hai que ir a por él. E entonces, eu digo, bueno, pues a masculinidade é moi interesante. Hai dúas opcións. Que sea moi forte e que acabe no hospital. Esa opción A. E a opción B, que eu sexa forte e que me acabe denunciando e acabe na cárcel. Espectacularmente inteligente. Non? O cárcel ou o hospital. Entón, o que temos que empezar a pensar, que o que eu me quixen meter, é dicir, hai que darlle un lugar aos meniños. Os meniños non só lle podemos dicir que son machistas, que están criados no machismo. Eu recoñezo o machismo. Eu falo das minhas reaccións sexuais. Eu falo do meu pai e do que me fixo. Claro, hai que darlle para que eles saquen e che saquen isto, non vos asustéis, igual os fui un poquinho tristes cando vos leio isto aquí ao lado. E cando eles falas desto, depois do primeiro inicio do obrador, é así moi machurro, estamos aí todos, o feminismo, que nos ataca, non sei que, menos mal que ven alguén un home falar non sei que, como un home, pensen que son como el, e cando chegas a pregunta do pai, sempre digo o mismo, eu gustaría que hubiera unha cámara oculta grabando as caras dos meninos, porque se acabou o lavador, se acabou a alegría. E ese é un dos elementos esenciais do rodeiro. Entonces, o que eu creo que é moi importante destacar é o modelo. É dicir, a necesidade de que os nenos teñan referentes distintos. Vamos a simplemente dicirvos así como eles, como interpretan isto e como cando eu pregunto polo pai, mirade, se me permitides, 2 minutos, se me poñer gafas,
E a miña mãe que desgracia chegar a vello. As preguntas son varias, non? Se insulta o teu pai, doulles ali, non? Se teu pai, como é o teu pai? Se é afectivo, se non é, tal. Obviamente hai de todo, vamos a ver a parte un pouco do que hai aí, do que a mí me preocupa, non? Logo incluso comento, se queredes un debate ou tal, o que facía no instituto, non? Berra cando se enfada, insulta cando se enfada, un dos insultos que me puxo, payaso de merda, isto deu un mes, pero isto levo 10 anos facendo, e non cambiou. Non me deixa ser como son, aínda que estás pasando a un maricón, dille. Homófobo e machista, esta é das peores, só pensa na súa felicidade, é feliz com as cosas materiais, é cariñoso cando quere, claro. O meu pai é efectivo, non insulta, casi non se enfada, e se se enfada só berra. Así, unhas cousiñas. Berra cando se enfada. Mostrador, eso sí, dime a mí do que me quero te fillo, bueno, son moitas preguntas, non contestan as que quero. Berra cando se enfada. Verbalmente agresivo, ca miña mãe, non expresa cariño con ninguén, só é berrar, dille que ten que ser valente, cando xogo en algún deporte critícame, sempre me está pedindo máis e máis e máis. Non é afectivo, berra, insulta, inútil, enfádase con outros membros da familia, pega, se che pegan devolveas, insulta, non mostra cariño, non mostra doer, non di quérote, nunca, non chora, bueno, podría seguir. Penso que cando se cabrea de verdade é porque fixen algo e non por tonterías. Isto é gravísimo. Porque isto logo, cando estaba metido unha parella, tamén vai facer o mesmo. É dicir, entonces, pois, bueno, podía seguir, non me vou a aburrir logo, un poquinho así con algunhas cousiñas sobre eso. Isto é o que estamos construindo, o que nós estamos construindo como pais. Non o construimos non só. Eu non quero tampouco fazer culpables aquí, pero sí responsables. É dicir, nós temos como docentes, primeiro como pais, e logo como docentes, cambiar este modelo. Somos responsables do que está pasando e non podemos non atendelo. E parece que non podemos atender isto. E nós temos que, na medida do posible, intervir. E logo, se queres, falamos de como facía como docente, como xefe de estudos, non? Entón, un pouco resumindo isto, a peor frase que lle podemos dicir a un neno, como empecé, é ser un home. A partir de aí eu chamo a mochila, bueno, dúas chamo a caixa, comeza a construirse a mochila da masculinidade. E é horrible. Aquí hai moitos homens, e se faláramos en serio, é horrible. Pero non nos podemos centrar no dano que nos fixo, porque tamén hai un modelo de nova masculinidade que está pensando en, ai, Dios mío, pobriño, que yo tamén sufrí. Bien, é certo que sufrimos, é certo que os nenos distintos sufren, choran nos obradoiros. O outro día, entonces marchou un neno chorando, cando empezou a dicirle aos demais como se metían con él, e como se metían co seu mito da beleza, porque os homens tamén temos o mito da beleza, cada peor. E entón, como o chamaban gordo, un neno embrión que me dixo que todo verán, estiven, e dicíalle aos nenos do lado, porque é liberador isto, é liberador, dicíalle aos nenos do lado como non tuvera todo un verán sin poñer camisetas, porque era gordo. Outros como se metían con él porque non tiña pai. Outro día había dos marroquíes tamén que habían asunto meu pai dicirme que non se pode pegar. É desgastante, o orgullo desgasta, porque o que vemos no mundo, o que está tapado, e iso que temos que sacar a escuridade, porque iso ten que ver ca máscara tamén. A máscara que nos pomos tamén é a máscara da familia. Moitas das cousas que me poñen aquí son contradictorias, ves que no fondo non queren recoñecer o pai que teñen. Dinche cousas, pero non é fácil recoñecer un fracaso, e menos un fracaso familiar e un fracaso emocional. Que me rollo moito. Sí, no, eu quería acabar este bloque porque quero avanzar, teño aquí pensado o que traía pensado para que fixéramos hoxe, e entonces pecharía este e pasaríamos xa ao seguinte, dicindo que, bueno, que o machismo, é dicir, esa maneira de ser home, esa de que estamos falando, que ten esas características, eses mandatos da masculinidade, produce moitísima menor esperanza de vida nos homes, alrededor de 4 ou 5 anos, produce tamén maior consumo de alcohol e outras drogas,
produce que haya moitísima máis población reclusa de homes que de mulleres, as cárceles están cheas, pero de homes, que haya moitísimos máis accidentes de coche, deportes de risco, o sea, parece que para demostrar esa virilidade que decíamos, os homes se teñen que poñer en constante perigo para demostrar esa virilidade. Tamén, como comentaba antes, se suicidan moitísimo máis, porque non se cuidan, de alguna maneira tampouco non se cuidan, non sei, a mellor moitas veces se che doe algo ir ao médico é un sinal de debilidade, como decíamos que non podes ter medo ni ser débile, pois a mellor as mulleres imos moitísimo máis ao médico que van os homes, e cando van realmente, pois xa as cousas están máis difíciles, non? Ou, bueno, o que decíamos, non, de atacarse a sí mismos co suicidio. E hai moitísimo máis fracaso escolar. E isto nos ten que preocupar, porque a ver que modelo tamén estamos facendo na escola para que ser un bo alumno pois non estea de moda, e entonces hai que ser el malote. E entonces el malote es, pues, mira, yo paso de todo e non así. Entonces, bueno, estes custos, eu creo que nos ten que facer reflexionar para, de alguma maneira, abandonar ese modelo. Cara a onde iremos? Novas masculinidades, non novas como lles poñamos. Desde logo temos que pensar outros camiños e outra maneira de ser home, non? Outra maneira. E entón, agora, me gustaría, se pensamos isto máis ou menos de como é a masculinidade hexemónica, que fóramos un poquinho a isto que decíamos de los machos alfa, e quería saber cal era a tu opinión, porque seguro que moitas das persoas que estuveron aquí, pues, a viron. Eu tamén a vin. Pero, bueno... Vistes a serie, sí. Sí, canta xente das que está aquí veo a serie. Podes levantar a mano? Bueno, falamos un ratillo, tampouco... Sí, nada, non, 5 minutillos dedicamos, non? Sí, bueno, antes de comenzar, bueno, con el comentario da serie, decir, bueno, unha cousiña que é moi interesante que acabas de dicir, non? Hai o último informe, creo que do Injuve, sobre os suicidios. É moi revelador, porque fai por franxas de idade, cando ainda non están os estereotipos formados, e aí prácticamente os suicidios dos meniños máis pequenos son casi o 50%. E según o estereotipo vai se formando, empeza a dispararse o masculino frente ao femenino. Isto é moi revelador para os niños, non? E o que decías no fracaso escolar, son dos apuntes, non? É moi interesante eso, porque eles enseguida o ven. Eso, eles, cando lle poso así cousiñas sobre que se espera de home, a muller, que é inteligente, a inteligencia atribuíña a muller, o femenino. Eso é certo que tamén suele pasar eso, pero o fracaso escolar asume, non? Entón, eu, cando ensináballe, por exemplo, a aula de convivencia, estaba aí un registro, e dicía, buscar mulleres. Non hai. Non expulsamos as mulleres a aula de convivencia. Onde está o problema? En que son máis buenas, en que hai desigualdade, coincides vos, que hai de tratar o orgullo? Non. O problema é que nós temos como modelo interesante o modelo malote. Entón, aos rapaces, isto que vou dicir, xa remato, é, dicía eu como profesor, digo yo, como xefe de estudios, outro día vos conto, pero bueno, que rompeu con un puñetazo o cristal este dos incendios, non? No debate con todos o que faz huevo, o sea, como incorpora este. Pero bueno, a este non sei que dicir, neno, ora eres malote. E seguramente, cando te metiches co profesor ou coa profesora, probablemente algún coleguite che dixo, campeón, no, tú trates en ti, este é un papel na vida. Es un papel incluso de certa hegemonía, porque te poden ter medo, porque nos identificamos por respecto a violencia, desde pequeninos, témolo clarísimo. Entón, a primeira figura é a paterna, a miña, e casi todos nós. Entón, pois, a partir de aí, bueno, sí, despois, incluso hasta para aplicar. Digo, alguna despistadilla, pode te dar, pode dicir, que guai, tengo un halo así, un romanticismo del malote, non? Pero pouco, porque as tías ocho saben moito. Podes ter unha despistada. As tías das 7 nos tocamos un rosco. Son que dices, pero a mí se me que se interesa. E despois, digo, pero bueno, pero antes deso, non vas a acabar cuarto deso, non vas titular, probablemente se titulación tes un fracaso ou un traballo, posiblemente, menos remunerado, vas te sentir fracasado, a veces o fracaso nos leva ao alcohol, drogas, etc., ou a lugares máis complicados. Pois advertir, a decisión é túa. Só era un comentario por respecto a eso. Que os modelos de éxito que teñen en este momento as rapazadas son os futbolistas. E para ser futbolista non fai falta triunfar na escola, para nada, non?
Sí, é certo. Está claro. Me parece que era esta filósofa francesa, Elisabeth Badinter, que falaba, non? De que en este momento pois hai un medidor de éxito, non? Que é iso, o poder, a admiración de los demais. Cando vamos con prisa aos institutos, pois Pres leva unha diapositiva de Ronaldo, non? E claro, cando pon Ronaldo como personaxe de éxito, bueno, enfervorizan. A xuventude son os modelos de éxito. Entonces, claro, cambiar eses modelos por outros referentes que non sean dese tipo é o que estás ti facendo e é moi valioso, pero está costando. Cristiano Ronaldo. Sí, Cristiano Ronaldo. Se le poño un exemplo ao final, bueno, a veces uso a Cristiano Ronaldo, cualquier outro, e cando digo, ahora escollo a mí que quere ser, escollo unha foto de Cristiano Ronaldo tocándose as partes que parece o noso cerebro, non? E despois pollolle un home, varios homes no Open Arms, no barco este que sabedes, que recollese a refugiados, abrazando a xente que acaba de recoller do mar chorando, homes, todos son homes. Entón, bueno, ao final, agora escolle ti quen quere ser, non? Un frustrado, que te vai levar a frustración, non? E a lugares penos, porque non vai ser, só suyo, non? E ou este home que cuida, non? Eu teño claro, que se teño que escoller entre a miña mãe que me arroupaba e o meu pai que me daba medo, e non me pegaba, pois escolle a miña mãe. Entón é un pouco o valor femenino. Vamos a serie. Vamos a la serie, veña. 5 minutos de serie. De salseo, como dices. Vamos a ver. Eu pasei por varias fases, así tal, claro. Claro que a serie, primeiro non sou crítico de cine, entón, por favor, tomadeo como que vou dicir. Non, tomadeo como que vou dicir, non? Traigos un final de Bollero, se ao final me dá tempo, busquei unhas cousiñas de Carlos Bollero, pero non bonito, non bonito. Bueno, eu creo que se perdeu unha oportunidade de facer unha cousa ben feita, non? É certo que, claro, eu tampouco, como non controlo moito de cine, supoño que non debe ser fácil facer un guión sobre este tema e facelo máis ou menos ben. Pero eu logo, cando reflexionei sobre a película, despois de vela, logo vos conto, vina con meu fillo, ten 17 anos, quixen a ver con ele, para saber a súa opinión, desta mañá. Que vin esta mañá, mandame un audio, na escola, e mandame un audio que opinaches da serie. E creo que se perdou primeiro, por que motivo? Porque realmente creo que blanquea o problema. Blanquea moitas cousas. Vou dicir así un pouco o que a mí menos me gustou. Aparecen como dos modelos, uns máis machirulos que outros, non? E, curiosamente, ao final hasta sintes pena dos machirulos. É dicir, e realmente o que fan, sí, se presentan como machirulos, pero hasta son riquiños. Non, son personaxes casi hasta agradables, hasta simpáticos no guión, non? Iso é algo que a mí me preocupa, porque realmente, curiosamente, os máis pringados, incluso o que é un poquinho máis afectivo e cuidador cos fillos, aparece como el hombre que la mujer se le va. Porque este non se interesa a las mujeres, parece que crees el malote, non? Es el hombre blandero que decía al fondo. Despois, claro, hai máis cousas. A veces máis cousas que me preocupan. Por exemplo, a gordofobia. Hai unha escena que liga con a de Tinder e non quere que se levante porque es gorda. Que logo ali nesa escena aparece a súa ex-muller, non sei se vos nada recordades, aparece a súa ex-muller e de non te levantes, non? E que logo a filla, que aparece a hija como a que ten todo o control de feminismo e iso, e el non ten nin idea, e como a única que é un poquinho cabal, que é un pouco irreal, non? Está moi ben, pode ser certo que as nenas hoxe sabe máis, pero eso aparece a gordofobia. Que máis me preocupou así, e, bueno, pois un pouco que as mulleres que aparecen os papeles de mulleres, que, bueno, na loca... As de Tinder son tremendas. Claro, as de Tinder, non aparecen as mulleres de homes, é un home que pensa eso, isto que queremos todos os homes. O sea, que nos din todos os días na Navidad, que tomamos a colonia e tienen 6. Claro, nos estamos construídos con miles de mensaxes sexuais, non? Pois eu sempre digo que nos oportadores sobre non sei que falalle de sexo, é que hai que deconstruir eso. Hai que sacarlle da cabeza ese problema. E entonces, porque o viven como un problema. E entón, pues, ahora, pues aí aparece, claro, o tipo de mulleres que están deseosas de ser folladas. Perdonade que fala así, pero creo que é así. E é como recibimos os tíos. Entón, creo que se perde a oportunidade nese sentido de facelo ben, de ver as consecuencias moito máis tóxicas da masculinidade que estamos falando aquí, isto que escriben os nenos, que isto é a realidade.
isto que escriben os nenos, e de leválo a outro lugar. Desde o punto de vista, si que non nos poñemos pragmáticos e optimistas, bueno, pois eu escoitei o audio do meu fillo, e claro, ele gustoulle porque era unha serie agradable, e ele, claro, fixo un análisis que me hasta me quedei un pouco orgulloso, e dixe, bueno, si ao final, digamos, os que perden son os machistas, papá, os que quedan chorando e feitos polvo, e os que logo van cas súas mulleres outra vez, son os que eran menos machistas e eso. Bueno, iso como ele o ve. Que se fale do discurso e que lo vexa así, bueno, por igual, pues ten un valor. Un pouco esta parte que vos quería dicir, ten ese valor que existe aí. Pero eu penso que se perdeu unha oportunidade, bueno, pues, e hai máis cousas que dicir. O do amigo gay. Non, Dios mío, ponte un gay en tu vida, como que pone unha... Non, son cousas que non veñen. Bueno, hai outra cosa moi grave, que pasan así, como son... Estou de acordo contigo, que eu son un home de comedia, gusta de comedia, gusta de teatro, pero creo que a comedia o faz moi ben, ocorre o perigo de ir para outro lado. E xa remato, é dicir, que me quería decir esa serie? Esta é a pregunta. Claro, si, a cousa non vai a hora. Que me quería decir esa serie? Sí, esa serie quería me decir algo, e que non sei que me quixo decir. Non sei ni que eran os malos e os buenos. Entón parece que, como digo o artigo que me mandaches, que liga ahora aí, se non quixen ler hasta que viera aquí a falar, hasta que tuviera a miña idea, é dicir, claro, ni machismo ni feminismo. É dicir, parece que igualitarismo, todos iguales, e que casi o problema dos homes casi eran as súas mulleres. Eso que vino logo na serie. E por último, o problema grave é, por favor, hacer de la anécdota, da violencia de xénero, das denuncias falsas, quedarse na neta, como fago os meus alumnos a veces. Cando lle digo, por favor, vamos ao 0,6, 0,4, perdón, son as únicas denuncias que están demostradas que son falsas. El 99,6 existe. El problema está aí. Como decía outro día Amelia Tiganos, na charla que levamos no noso instituto, claro que pode haber prostitutas que lo hagan porque quieren, pero ese non é o problema. Esas 4 las dejamos, que lo sigan haciendo. Vamos a hablar de quebrar. Entón, pois, en ese sentido, me parece unha serie que perdeu unha oportunidade vendo ese valor que, bueno, aos nenos pode aparecer ese discurso. Bueno, creo que a parte máis positiva é que estamos falando deste tema e posiblemente o que podemos sacar, non? Cando comentábamos a veces que iso era bo, que por lo menos houbera unha serie que se falara deso, pero igual é a parte máis positiva que ten, que se pode falar deso. Pero claro, empeza con esa denuncia falsa que de verdad un pouco cortocircuita todo. Bueno, como quero que preguntedes e que creo que pode ser interesante, pois nos vamos un pouco a la última parte, que Pepe xa foi comentando así un poquinho cosas como facía co seu alumnado, e eu querería resumir un pouco tamén, pois xa que ese modelo non nos gusta, pois que modelo de homes igualitarios nos gustarían ou pediríamos. Bueno, e aquí trouxen 2 libros que isto está sacado, que vou a ler agora, estas 6 frases que vou a ler veñen deste libro que a mí me gustou, que é de Octavio Salazar, que dice el hombre que no deberíamos ser, ¿no? Que explica, bueno, sabedes que é moi fácil de ler e entonces, bueno, pues eu vos lo recomendo como lectura. E despois tamén deste que é de Jorge García Marín, cando foi a pandemia, fixemos xa un pouco o inicio deste ciclo, que sería porque falamos con el, está grabado, podedes mirar en YouTube, hai unha charla de por que aos homes les costa tanto cambiar, non? E entonces el escribira este libro e a raíz da publicación deste libro, pois o Ateneo o chamou para facer esa charla. A podedes ver, ten bastantes visualizacións, vin onte que é máis de 400, que é unha maravilla en un vídeo do Ateneo, o sea que me gusta moitísimo que teña eso. Entón, bueno, vou a resumirvos así tamén un pouco como terían que ser eses homes igualitarios, non? O primeiro que digo Octavio Salazar sería renunciar aos privilexios, non monopolizar o poder. Eu creo que aí está a cuestión, non? En esa ostentación do poder, que o patriarcado, que decíamos de sempre, non? O patriarcado é ese sistema social, o que dá é poder aos homes, poder sobre as mulleres, considerándonos a nos inferiores. Pois entonces, renunciar a eses privilexios que vos dá o patriarcado, que lles dá o patriarcado. No segundo sería ser axentes corresponsables no ámbito doméstico e familiar. Porque se vos decía antes que as mulleres progresáramos salindo do ámbito doméstico para irnos al ámbito público e traballar,
Eu creo que, ao contrario, que os homes se comprometan a facer o traballo doméstico, o traballo da casa que hai que facer, da crianza e do cuidado, está sendo máis problemático. A fenda é grande. Antes da pandemia era que as mulleres estadísticas facían 10 horas máis que os homes na casa de traballo familiar e incrementouse e agora xa está en 14, o sea que a partir de agora non gañamos moito porque se ve, senón que foi a peor. Entón, eu creo que aí está moito o meollo, non? Esa carga mental que levamos as mulleres, o non poder compartila, fai que andemos sempre agotadas, non? O último libro de Nuria Varela é Cansadas, chamase así Cansadas, porque esa carga mental que levas de compatibilizar, de querer facer todo e facelo todo ben, as mulleres nos agota. Entón, necesitamos homes que sexan corresponsables no ámbito doméstico e familiar. O terceiro sería a socialización dos nenos, que ti xa explicaches moito desto, facer fincapé no cuidado, que estaría ligado tamén co anterior. Pero traballar nas criaturas, pois, de alguma maneira potenciar a tenrura e tamén a vulnerabilidade, pois porque non hai por que ser invulnerable, non hai por que non ter medo, todos temos medo, e o que temos que aprender é a combatir ese medo, pero todos podemos facelo. A cuarta sería aprender a resolver os conflitos pacíficamente. Fixadevos que falamos de violencia, non? E de que a violencia está permitida no modelo de masculinidade hexemónica. Non só está permitida, sino que está potenciada. Que non te quedes cunha torta, pega, non sei, ese modelo violento, non? Pois aprender a resolver conflictos de outra maneira, aprender a compartir e non tanto a competir. A quinta sería rexeitar o androcentrismo. Quere dicir, o androcentrismo quere dicir ver o mundo con unha única visión que desde os ollos do home. Eu recordo cando estudiábamos que non había ningunha achega de mulleres nos libros de texto. É rarísimo que nos aparecera unha muller. Isto afortunadamente foi mellorando. Non é que estemos ainda 50-50, pero gracias aos traballos das mulleres feministas, pois foise adiantando moito unha investigación todas esas mulleres silenciadas que non aparecen, que a historia sempre lles negou el pan e la sal, pois que, de alguma maneira, hai que velas, están aí, e vos tamén estedes que ver. A mí me dá moita pena a veces, non? Que cando vas, por exemplo, a un ámbito literario, pois moitas veces os referentes, vas a calquera presentación dun libro e tal, os referentes son todos homes. E a veces eu xa, así un pouco para chinchar, pregunto: e tens algún referente femenino? Bueno, se san Virginia Woolf, xa é moito. Pero normalmente os homes non leen en xeral, estou falando en xeral, non leen. E as mulleres escriben, e escriben moi ben. E ademais hai moitas mulleres que foron grandes escritoras silenciadas. Xa non vamos a falar de María de Járrega, que firmaba con outro, con nome do seu home e tal, pero que hai moitísimas e que as achegas das mulleres teñen que aparecer. Entón, hai que empezar a facer ese traballo, non? De valorar as achegas das mulleres, tamén os chicos, rexeitar o androcentrismo. E por último, e sexta, militar contra a violencia contra as mulleres, é dicir, abandonar ese silencio cómplice e empezar a decir: eu non maltrato, eu non maltrato. Se quería preguntar en eso como van os movimentos, que seguro que tú coñeces, tes máis coñecemento. En Galicia hai movimentos de homes contra a violencia, como está eso? Bueno, sí, vale, hai movimentos, hai grupos de homes, participan algún, no cal, bueno, pois, traballar, porque de momento só se fan talleres, máis ben entre nós, non? O que se chama talleres de construcción, que non estou, non me parece que estean mal, non? Si é certo que a veces se centran única e exclusivamente na violencia. Entón, a mí iso preocúpame cos meniños. Por qué? É dicir, preocúpame porque os meniños, cando empezamos a falarlle do feminismo, esa é a miña teima, eles poñense como un jato cando ve un campo, eles erizados. E entón, esa resposta que todos coñecemos de contraria. Entón, eu pretendo lle demostrar, non, e te digo, así, además, eu me chulo, machirulo, digo, vou por demostrar que o feminismo é máis necesario para os homens que para as mulleres. Entón, digo, o feminismo protege. Iso para min é especialmente importante. Entón, porque eles se senten violadores. Era outra pregunta que che
quería facer. Que ganan os homes Claro. coa igualdade? Claro, é que é onde quero ir con... Bueno, pues xa fago un pouco todo, non? Entón, na primeira parte do obradoiro é dicir aos nenos, eu son feminista. E digo vos por qué. E o feminismo te protexe a ti, por outros exemplos, é moi fácil de que les vexan isto. De feito, logo fago yo unha enquisa e se recoñecen un cambio na concepción do feminismo. Pero nós temos que atender, independentemente de quen sexa o responsable, que obviamente somos os homes, non creo eu. Nós temos unha visión do feminismo, non teñen os nenos, estamos transmitindo e eres a defensiva. A veces simplemente por imitación, porque ese discurso está calando. Entón, o primeiro é romper esta idea, non? Romper esta idea que é fácil romper. Non como o feminismo nos protege aos homens e como o feminismo é unha ideoloxía, que a ideoloxía non se opón aos homens, opón ao patriarcado. Cousas tan fáciles como decir, como a mi non vai feminista, non me vai querer a ningún homem. É dicir, outro día, por volver á conferencia de Amelia Tiganos, das persoas que mellor falou foi do seu pai e do seu marido actual. Unha persona que foi prostituída e violada. É dicir, o feminismo non se opón aos homens. Parece unha tontería, pero é moi importante atacar isto. É certo que eu teño un valor, sou home. Se eu digo, tengo un valor distinto se eu dices unha muller. Eso é así. É dicir, eu parto dunha posición de poder. E falando desto, claro que hai que logo falar dos privilexios. Non? É o segundo elemento que hai que dicir. E os nesos demostran, e ao principio, cando lle dis que son un ser privilexiado, ao principio dixe, no, que nanai de la China. Non son un ser privilexiado. Onde llevo? Onde doi? Onde doi? Entón, vamos a ver como son un ser privilexiado. Se eu teño un ciclo de electricidade no centro, vamos a ver, que a tua mãe e eu estudiemos, vale? A lei dimes que somos iguales, podemos non matricular. Ben, está aí, conseguimos regular. Incluso dentro do ciclo, hasta nos van tratar moi ben, incluso mellor a tua mãe que a mí. Entón, por tanto, é ela privilexiada. Vamos a pensarlo así, hasta aí. Ahora, salimos de aí e vamos ao mundo real. É dicir, eu que ademais fui un electricista, digo, entón, cando vas a unha obra, sei sincero, porque aí sinceranse moito. É dicir, tú non crees que se vou eu e a tua mãe, ou calquera outra persona, calquera outra muller efectiva que teñas na vida, tú non crees que teria algún tipo de referencia sobre o seu físico? Me estás dicendo que crees que non te... Entón, aí, canseu, porque claro, a mí non me poden dicir. A ti o mellor sí, pero a mí non. A mí non me poden mentir. E entón, pois, porque eles son... Entón, que di isto, porque di calquera outra cousa. Outra cousa que moi exemplo que lle poño é, vamos ás 4 da mañá porque oímos voces nun parque e de repente, cando nos achegamos, que queremos que se llamamos a mulleres. E está ao unísono. Entón, ahora queremos que sean mulleres. Claro, e por qué? Porque te promedo. Entón, cuestionémonos. Se unha muller se me cambia de acera, cuestionemos, somos el privilexiado. Eu, hai 20 anos ou 30, traía unha peruana aí a facultade, a Semana de Filosofía de Pontevedra, desde Compostela, e acordo aquela frase como, vamos, que me chegou a alma, para debe ser 20 ou 30 anos. Ustedes non saben el privilegio que es para mí como mujer salir por Santiago de noche sola a cenar. En mi país es imposible. Quedamos aquí como, bueno, naquele coche que traía 3 ou 4 amigas, non? Entón, eu creo, non sei se era un pouco, que podemos gañar, non? Estamos rematando o tempo. Sí, vale, que podemos gañar? Eu que lle digo aos rapaces. Que podemos situarnos a ver a dos heróis. Os rapaces queren ser heróis. E tens que ser un herói da igualdade. Que podemos gañar? A empatía con os nosos fillos. O meu pai perdeu-nos. Somos 6 fillos e queríamos, e non era mal home. Ali había 2 homes, os que pegaban coa hebilla e os que pegaban co cinto, basicamente, no barrio. E non estaba meu pai e os máis que non pegaban. Pero bueno, pero medo, chegaba él e iso. Ensinei ao meu pai a dicirme quérote, fillo, durante 10 anos dixo. Eu cambiei os cueiros dos meus pais, igual que as miñas irmás. Que me deu iso? Saúde. O meu irmão caí nunha depresión contra se porreron. Porque non se implicou nos cuidados. E o meu pai era consciente de como cuidábamos a miña mãe. Era algo especial para nós. Porque nos cuidou. É o simple. O cuidado devolve cuidados. E entón, a masculinidade tóxica nos elimina o que ti ben dixerches, as emocións, o desexar mal. Incluso, e perdonade como vou dicir, porque os nenos teñen 15 anos e hai que falar de sexo, moito hai que falar de pornografía, non nos deu tempo de falar de todo eso. Pero eu digolle que se folla máis e mellor. As tías non vos queren así. Se vos leva aquí o que se espera dos rapaces no sexo que traía, o que lles contan, asustadesvos.
pero non vos asustedes, porque son recuperables. Solo teñen un modelo pornográfico. Entonces, que temos que ganar? Máis e mellor sexualidade. Non é a cantidade, é a calidade, rapaz. Non é el pene. Isto, perdonad que sea así, pero teño que dicirlo así. Es la mano, es la lengua, es la piel. Es decir, el sexo es mucho más amplio y es divertidísimo. Pero como te limites, pues eso, es como la masculinidad te limita. Te limita a ser el hombre que quieren ser los demás, ¿no? Y entonces aí tenemos que rachar con eso e añadimos sobre todo liberdade. Liberdade, xa remato, liberdade contra o machinazi, chamo yo así. Por que les enseñas a estar falando dos feminazis? Eso saben enseguida. Yo digo, pues quen é o machinazi? El gran hermano, joder, eres tú. Que de repente, se yo soy homosexual, ou soy un pouco máis femenino, ou non me gusta o fútbol, ou soy un pouco máis frico, ou soy gordo, tal, me estás machacando todo o día. Cuando quiero ser de una forma distinta non me dejan. E eu, cando subía no castelo de Monterrey aquela atalaya e caíamos todos, eu estaba acojonado. Yo de medo. Pero tiene que facelo. Se non facía e tal. E nós temos que romper con eso e ensinarle aos rapaces. O feminismo é a revolución das revolucións. Incluye as todas. Se alguén é revolucionario, é un home progresista e quere cambiar o mundo, ten que ser feminista. Non hai outra opción. Porque incluye a revolución sexual, familiar, todas as revolucións. Pero que lle pasa aos meniños? Non teñen espazo. Non teñen espazo de situarse. Non se lles ensina ese espazo. Repito, non responsabilizo o feminismo, responsabilizo os homens que non falamos entre nós. Responsabilizo os profesores que non me veñen aos obradoiros para explicarlle que teñen que ser un modelo. De pouco vale que eu vaya aos centros, que é bonito, que coñece o discurso, e iso está ben, pero se eles non teñen un modelo, non. Por que eu tuve esta reunión como eu director o outro día? Porque son un modelo. Entón, que queren cambiar de sexo, ven a mí. É simple. É simple. E logo xa remato. Deixei de facer expedientes. Chamaba aos pais. É certo, vou dicir, que como é máis fácil. Dicir, eu son pai. E os nenos, se chamas inútil de merda, se chamas payaso, non pode vir a escola a aprender ben. Como vai vir a escola se a persona que máis ten que querer lle distas cousas? E pasa, hai outros que non. O mundo está cambiando. É dicir, hai houbo e hai. E cada vez o feminismo nos está cambiando. Entón, nesse sentido, eu creo que xa remato unha eu chamo un imperativo democrático. É dicir, cambiar a masculinidade, mirar para nós. Esta é a parte difícil, tampouco falamos hoxe, o machistas que fomos. Somos machistas. E se vamos a unha parte, cando me parece a min, así, cando lle toco e ainda me enfado, se empezamos a falar de sexo e de la insistencia abusiva e de cosas así, creo que non hai home casi que non fixéramos algo do que lá non nos sentamos orgullosos. Empezar por aquí é complicado, pero se non empezas por aquí non tens nada que facer. Pepe, para rematar, quería que, me parece que acabas de traducir un libro. No, acabas de traducir o último. Acabas de traducir, pues isto é o último. Veña, o último breve. Bueno, tiña moita ilusión con o breve, así. Vai seguir en breve, un día ou dos. Eu fixen a introducción e sou o responsable de que se traduce. Eso sí. Estos ser os primeiros introducidos a nosa lingua, e pasar de inglés ao galego, pero non di feito. Levo 3 ou 4 anos detrás dunha editorial, conseguí no final, foi moi complicado porque logo neste tempo ela morreu, non nos daban os dereitos, e o ano pasado traduciuse ao castelán e ao catalán. Isto non o sabedes, por tanto non o compredes, se de comprar en galego. De verdade que é un libro moi bonito, algo semellante de María Tiganos, unha muller que foi maltratada, unha muller que viviu problemas un pai da súa paternidade e como ama aos homens. É un libro de amor aos homens, desde o feminismo. E é como eu intento convencer aos meus alumnos. A palabra máis revolucionaria que podes dicir a un alumno, ou incluso como xefe de estudios a un compañeiro cando che ven con problemas é quero-te. A un heterosexual, cando se empeza a berrar, dime, eu quero-te ben. Se acaba o problema. Porque o que espera é que tú lle veras máis. Entón, pues, eso ho aprendido como xefe de estudios incluso. A vontade de cambiar de verjos. Eu, o rapaz, non me acabei a contar a historia, cando el se deu conta do machista que fora, pediume libros para cambiar un pouquinho. E a cambio, fíxome de agradecemento, porque o meu inglés é moi pequeno, son daquela época de francés, entón non entendía ben este libro, tiña en inglés, e eu non entendo, non cousas tal, e ele fixo a traducción. Cando eu vin que era tan boa, pois puxeme en contacto con a editorial, e xe, mira, que este non é un traductor, pero é un libro espectacular, que non hai libros de masculinidades, e non hai nin en español. E, bueno,
un pouco tarde, pero sairá ahora en galego. Xa nos faremos con el. Eu, para rematar, quería lervos un poema que a mí me gusta especialmente, de Antonio Gamoneda, que fala, pois, justamente de descansar un pouco de ser home, non? De como te construíes como home, como cando volves á infancia, pois descansas un pouco dese estereotipo que te impuxeron. Se chama Caigo sobre unas manos. Cuando no sabía aún que yo vivía en unas manos, ellas pasaban sobre mi rostro y mi corazón. Yo sentía que la noche era dulce, como una leche silenciosa, y grande, mucho más grande que mi vida. Madre, eran tus manos y la noche juntas. Por eso aquella oscuridad me amaba. No lo recuerdo, pero está conmigo. Donde yo existo más, en lo olvidado, están las manos y la noche. A veces, cuando mi cabeza cuelga sobre la tierra y ya no puedo más, y está vacío el mundo, alguna vez sube el olvido aún al corazón, y me arrodillo a respirar sobre tus manos. Bajo, y tú escondes mi rostro, y soy pequeño, y tus manos son grandes, y la noche viene otra vez. Descanso de ser hombre, descanso de ser hombre. Bueno, moitas grazas tanto a Pepe como a Luisa. Pasei moi ben, gustoume moito. E agora, bueno, permitideme un pequeno detalle por la miña parte, un par deles. Primeiro, ti falabas de que os nosos fillos e fillas construen a través do noso papel como pais. Eu tamén digo, eu fixenme tamén pai aprendendo. Eu teño a sorte de que teño 3 fillas, as 3 fillas. E quizá quero facerme creer a min mesmo que eu son como son neste momento gracias a ter 3 fillas e non 3 fillos. E sobre esta cuestión final que decías, que me aporta a min ser feminista, entre comillas, porque eu non sei se son feminista ou non, pero que me aporta a min? De acordo en todo o que decías, pero eu decía, ante todo, a min apórtame primeiro ser unha persoa máis feliz. Segundo, unha persoa máis justa. E por riba de todo, me parece que me aporta ser mellor persoa. Simplemente, mellor persoa. Entón, aí queda un testimonio. A miña reflexión final. Agora, si queredes algunha pregunta, algún comentario... Aquí atrás hai unha pregunta. Si falas alto, non te oís. Sí, grazas. É certo que non todas as mulleres son feministas, non? Porque estamos educados todos e todas no patriarcado. Eso é seguro. Incluye, sí incluye. E cando a min me chaman, a veces me chaman só, a min sempre digo que ten que haber algo alternativo para as mulleres, non? Un obradoiro tamén de igualdade. A idea desta separación, non? E así se fai, para onde vou, eu non vou se solo se lle fala ás mulleres, solo se lle fala aos homens. Se solo hai un obradoiro para homens, non vou. Excepto, teño ido en algún sitio de FP que só hai homens. Tamén pasa, non? Pero é como esa excepción. A idea, eso te explico así rapidamente, é simple. A socialización masculina e femenina é distinta. O que me diga a min do amor é distinto do que che diga a ti do amor. Para min o amor é unha perda de liberdade que perdo
a obriga de ter sexo con todas. E entonces me vacilan e me dicen cosas como ahora vas a ver lo que has follado sin ganas. Eso se dice entre los heterosexuales, cuando tienen novia. Ou eres corazonazos, ou tal, por exemplo. A ti no, a ti te dicen que es casi el sentido de tu vida e que tienes que intentar buscar tu príncipe azul. Quien dice eso dice el sexo, dice los cuidados, etc. Entonces, partiendo de que a socialización é distinta, ás veces é bo separalos para ser capaz de chegar a ese lugar da socialización que é puramente masculina ou puramente femenina. E entonces atacar ese lugar. Porque se non chegas a ese lugar. Nos espazos mixtos non chegas. Isto non elimina os espazos mixtos. Non, é absoluto. É importante que o digas. Claro, non eliminas os espazos mixtos. Eu creo nos espazos mixtos, creo na escola mixta, e todo ten que ser mixto. E que hai mulleres que non saben que están maltratadas. Exactamente, sí, iso é certo. Claro. Iso é unha forma de alienación, é certo, ideolóxica. Sí que é certo. Non saben. Sí. Vale, hai outra señora. Bueno, eu quero agradecervos porque, bueno, realmente foi moi emocionante. Eu emocioneime moito. Eu, xa que fixeches ti declaración de orientación sexual, tamén me vou declarar aquí, eu amo os homes, eu son unha chiflada polos homes, non? Eu sempre tive chifladura polo meu pai e entón quero reivindicar unha cousa superinteresante que dixeches ao principio, que esa etiqueta de novas masculinidades, cando eu vexo que as masculinidades tóxicas son máis actuais que pasadas. Eu vexo que antes había como un máis fluidez entre os estereotipos de xénero. E ás veces digo, que teño en común o meu amigo Pablo co meu pai? E que vexo en común, por exemplo, pois que son fillos todos varóns e que algún lle tocou facer un rol un poquinho máis de cuidador, un pouco máis feminino, non? Entón, son tíos heterosexuais, pero que son uns modelos totalmente distintos a este modelo tan difundido, porque na sociedade actual temos unha capacidade de proxectar eses estereotipos que acaban producindo moitísima máis infelicidade que seguro que a que tiñan outros homes noutras épocas que nos vemos moi escuras, pero seguramente que eran máis fluidas do que son hoxe, non? Entón, eu só vexo así. Unha cousa que me preocupa a min moito, eu teño pois moitos coñecidos e moitas coñecidas de parellas heterosexuais, pero cada vez máis teño coñecidos e coñecidas de parellas homosexuais. E, pois, falando estes temas co alumnado de segundo de bacharelato, comentábanme a semana pasada, decíanme, profe, a única parella que hai en todo o instituto en segundo de bacharelato é unha parella que hai dun chico transxénero con unha chica. E non hai ninguna parella máis. E isto é algo que xa veño observando desde hai anos. Hai xente que me di, non, parellas heterosexuais hai a patadas. Claro que hai a patadas. Pero eu vexo cada vez máis unha fenda enorme de comunicación, de expectativas sexuais. Entón, por moi hetero que sexa unha moza e moi hetero que sexa un mozo, teñen un mundo mental, unha sexualidade instalada no disco duro moi difícil nesas idades con tanta inseguridade, porque os nenos teñen sexualidade desde os 6, 7 ou antes, non? Pero non vos conto os de 11, 12, 13, que teñen un acceso a unha pornografía brutal e que teñen máis, seguramente máis inmadurez que as chicas. As chicas é verdade que seguimos uns estereotipos moi tiranos, uns modelos corporais moi tiranos que tamén xeneran moitísima infelicidade, pero sí que temos cada vez máis modelos a seguir de unha feminidade positiva, asertiva, e eles faltan deses modelos. E os veces incluso reflexiono, Pepe, penso eu, e quero que me deas a tua opinión. Eu creo que ás veces o feito de que o ensino estea tan feminizado que tamén é unha das causas do fracaso escolar, porque as nenas teñen moitos referentes femininos e profesoras no instituto hai de todos os tipos e cores, casi todas bastante feministas, bastante autoafirmadas, ainda que teñamos tamén os nosos sesgos machistas, non? Pero eles teñen moitos menos modelos
xa primeiro porque cada vez escasean máis os homens así no ensino, que se feminiza. Eu creo que é super importante ese visualizar os homens socialmente, nos medios de comunicación, na ficción e tamén na escola, ese modelo positivo, ese modelo de home que non é un home infeliz, escravo de algo inalcanzable e super tóxico, porque estou de acordo contigo que a infelicidade, igual que hai feminicidios, hai tamén muitísimas mortes de homes por culpa do machismo, non? Sí, tens que coller o tren de volta. Si, non teño unha hora. A ver, vamos a ver. Non creo que o problema sea que este feminizado, ao revés, o vexo como un valor no ensino. O problema está en nós. O problema está en que nós non exercemos de modelos de referencia. Entón, iso sí é un problema no ensino. Porque é un problema para os homens, quer dizer, é un problema para os homens que non teñan outros referentes. Isto dicho aquí, vai verificando Leades Beljus moi ben. É dicir, nós temos que, non podemos renunciar aos homens, xa polo poder que teñen. Cando dialoga co feminismo, con distintos modelos de feminismo, e non, que teñen poder. Entón, temos que gañaros para a causa. Igual que Dines Trible, que para mí é o que debedes ler, La caída del hombre, é un libro moi simpático, e dixe aquí, os homes asumirán a loita feminista cando lle ensinemos todo o que teñen que gañar. Claro, entón, en eso estamos, neso que temos que facer. Con respecto ao outro que decías, si é certo que a día de hoxe, con respecto a 80 ou 100 anos, cando eu falei do meu tio abuelo, pois claro que a mellor os modelos eran distintos. Non sei se eran distintos, non se veían, non o sei moi ben. É certo que agora o modelo que triunfa é un modelo heteropatriarcal, é un modelo moi duro, e que teñen, hai uns medios que siguen vendendo isto, como dicía da cadena SER, e podemos ler aquí que traía, porque os que me dixen que iba a acabar con Bollero era por algo. Entre os asistentes a la gala, está falando de dos Goya do outro día, outro tema moi interesante, el derecho al sexo. Eu creo que non temos derecho ao sexo. Ora eu vos digo, eu explico isto. Eu explico. Entre os asistentes, hai perdonade, que este móvil rompeu. Entón, a ver se volvo a... Teño uns fillos un móvil mellor que o meu, que iso é un error espectacular. Un error de pai. Mira, a ver, entre os asistentes vamos a poñer, entre os asistentes a la gala había, é un 30 segundos, presidentes y vicepresidentes nacionales autonómicos, aspirantes a ministras de igualdad, qué turbación la suya, imagino. Y existe una corriente muy extendida sobre la legitimidad de multar a los puteros, eu acabo de ver unha charla moi interesante, y acabar con la prostitución, incluidas aquellas y aquellos profesionales que han escogido libremente ese oficio sin padecer chantaje, violencia, explotación, trata. Y es comprensible que el legítimo derecho al sexo compartido de personas en esa situación de enfermedad les haga recurrir al servicio de la prostitución para donar alegría a su cuerpo. ¿Y qué van a hacer las leyes? ¿Multarles, enchironarles, considerarles pecadores? Isto é Bollero. Eu non sou este home. Este é o home que eu non quero ser. Son porque sei que é un debate tal, hoxe a mañá un profesor tamén me acertou o mismo e dice, sempre que falan entre homes sempre falan desta cuestión. Por favor, eu teño dereito ao sexo co meu corpo, con el outro tengo que acordarlo, siempre y en todo momento, y nunca podemos romper el acuerdo con dinero de por medio, ni en eso, ni en el racismo, ni en la esclavitud, ni nada. Es decir, que si no, podemos legalizar, cuando se legalizar a prostitución, legalizar a esclavitud incluso. Entón, eu teño claro que non. Entón, a resposta é, eu creo que sí é certo que é un problema, pero o problema é de espazo. É dicir, hai que ensinarles a transitar nese espazo. É difícil, sí, pero para iso temos que empezar cos contos, temos que leválo á universidade, temos que leválo ao máster de profesorado. Isto hai que leválo ao máster de profesorado. Que os nenos, e en infantil, en primaria, estou facendo xa proxectos infantil, eu non vou, pero bueno, xullo as profesoras a que elas se adapten aí. Hai que empezar desde pequeniños. Hai que empezar a ensinarles a sexualidade, o corpo, a xogos distintos. A ver se ahora con o balén. Claro, hai que empezar por aí. Perdón. Non sei se contestei. No, escoitade, ten que ir collendo o tren de volta. No, ainda queda. E que nos quedan, nada, 2 minutiños. Facer unha cuña é que no Ateneo, o día 9 de marzo, acordados porque é o día despois da Mani de 8,
vamos a ter aquí tamén unha compa de Santiago que ven e vai a falar de prostitución e de pornografía e si a prostitución é un traballo ou non. Entonces, bueno, xa vos lo digo para que vayades axendando e vos espero ver aquí a todos e todas. Unha última pregunta. Sí, ti. Suscitoume a intervención túa e a da compañera Dala unha pregunta. Vamos a ver, voto de menos un discurso que correlacione liberalismo e sobre todo ultraliberalismo co machismo. Porque aquí botamos a culpa á testosterona, pero non ao liberalismo. Eu creo que é moito máis profunda a acción do liberalismo que a da testosterona. Se xuntan as dúas? Sí, eso daría para outra charla distinta. Iso interesa máis. Mais no sentido de que estou máis formado neso, por a miña formación. A ver, está claro que o patriarcado non é algo individual. Por eso a serie non me gusta. A serie que te propón é un curso para individualmente a ver se te haces un pouco mejor. Bueno, o patriarcado é unha estrutura social e política interesada que asume o liberalismo porque, claro, asume desde unha óptica individualista. Me parece que cada individuo é un ser autónomo e é libre de facer o que quere e non hai unha estrutura detrás de poder. Entón, nesse sentido, sí, vamos a dicirche que o patriarcado é, por lo menos, primo irmán do liberalismo e vai da man, é dicir, porque o patriarcado supón dominio, e supón sometemento. É dicir, o patriarcado, decías ti, Putin a quen chamou, sabes? Sí, claro. Claro, eu xe fui dunha charla dos centros porque, e non teño nada, pero porque había os militares falando da guerra e tal, e digo, é que isto non é o modelo dun centro, nós temos que educar para a paz, non para a guerra. Non? E entón, pois, aí está, é dicir, o liberalismo, claro que é unha causa que agarra o patriarcado, porque é posterior, non? E que me interesa, claro que sí. Sí, o patriarcado é unha estrutura social e política, non é individual. O liberalismo ten raíces moi fortes. Bueno, espero que en nome de todas vosotras, no meu propio, agradecer a Pepe e a Luisa por rato tan agradable que pasamos. E bueno, por suposto, no nome dos tres, grazas a vos tamén por a vosa paciencia e por estar aí. Gracias. Un presente que facemos a maioría das persoas que participan nas nosas actividades